Abrimos tamén unha nova posibilidade de, de apoio para as persoas que queren traballar e non poden. Isto me referir á decisión de que as axencias de colocación poderán ser entes colaboradores do Servizo Público de Emprego de Galicia a partir do próximo mes de outubro. O principal obxectivo é ampliar a intermediación no mercado laboral para desempregados con especiais dificultades de inserción. Así, coa supervisión do Servizo Público de Emprego, terán a partir de agora unha nova porta para ter a orientación, a formación e a intermediación necesaria para topar un posto de traballo de acordo coa normativa estatal.